Era Manuela, era unha vez unha princesa. Era tamén unha vez Luisa, que foi á biblioteca por primeira vez. A nena camiñaba moito, tirando dunha mochila de rodillas enormes. Miraba para todo obrellado. Andei, e máis andei, cheños de libros. Mesas, cadeiras, coxíns de cor, dibuxos e cartéis nas paredes. Aquí tens a miña fotografía. Moi ben, Luisa, con esta foto vouche facer unha páxina para a biblioteca. Podes escoller un libro. Un libro solo? Sí. Hola, é Eduardo. Hola, Eduardo. Sí. Hoy é o día dos libros infantiles. Ai, vale. Luisa camiñou tirando da súa mochila e buscou, ata que topou o seu favorito. Brancaneves. Era un exemplar de tapa dura, unhas ilustracións preciosas. O libro na man, volveu a tirar da mochila. E xusto, cando ia sair, alguén tocou de novo. A nena case cae de cuda de querer. Era nada máis e nada menos que o gato con botas. Co seu propio libro nas mãos. Como está vostede? Mire, tú estás contenta cos libros de princesas e isto, pero o gato con botas, este libro vai che gustar moito máis. Luisa asuntada, cos olhos tapilados, non sabía que dicir. Que pasa? Comeu-che a lingua ao gato? Eres ti de verdade. Si, son eu mesmiño, o gato con botas. A nena estaba tan atónita que só puido asentir coa cabeza. O gato con botas mergullouse máxicamente, de volta no seu libro. E cando Luisa estaba a marchar, sentiu de novo que lle tocaba no ombro. Era ela, branca como a neve, de enxelos de roseira, e cabelos tan negros como o carbón. Sabedes quen era? Brancaneves. Si, son eu, lévame contigo tamén. Esta é a historia de Grimm. Cando a nena estaba a piques de cambiar libros de novo, o gato con botas apareceu. Deixa en paz, Brancaneves. Ela xa elixiu un libro. E quanto costou 6 enaniños? Son 7. Luisa ainda non eligiu o seu libro. De súbito, ocorreu algo. Non sei cal elixir. Os dous gustan moito. De súbito, ocorreu algo extraordinario e insospeitável. Todos os personaxes comezaron a sair dos seus libros. Princesa, Carapuchiña vermelha e a Bela Dormente. Luisa, deixas para tua casa. Eu só necesito unha cama para dormir un cachiño. Si, son 100 anos. Eu limpiarei a casa, pero a noite vai haber unha festa no castelo do príncipe. Sí. Na miña cesta levo pan e auga. Queredes? Non. De seguido, máis e máis personaxes foron aparecendo. O Carrulo foi. Luisa, podemos ir contigo. Somos personaxes de cuentos. Vai Carolina na túa casa? Ai, xa é o chimenea. Mellor, así que vamos por aí cerca. Xusto entón, para a sorpresa de todos, apareceu por medio un lobo enorme e peludo, cos dentes afiados. Era un lobo feroz. Lobo, vai a boca máis grande tes. Eu protexerei.
a Brancaneves e o resto nos metemos na mochila, que é demasiado grande. Primeiras princesas. Despois os digo. Un anaco despois, a nena chegou a casa moi contenta. A súa nai chamou de deseño. Chegastes, miña remolá. E fixemos uns amigos novos na biblioteca. O soldadiño de promo, o lobo feroz, o patito feo, a bella durmiente, Cenicienta, Caperuchinha vermella, Brancaneves, o gato con botas e Pinocho. E logo que fixestes na cole hoxe? Traballar e celebrar o Día do Libro Infantil. Moi ben.